Grazas, señor presidente. Moi boa tarde de novo. Teño certeza de que este debate non vai ir de diñeiro, non vai ir de financiamento da televisión española, a pesar de que ese sexa o motivo fundamental do Real Decreto, senón que vai tomar outro cariz. Eu teño certeza de que subirán aquí PP e Vox para denunciar a manipulación e a falta de pluralismo da televisión pública española, polo menos no caso do PP, nun evidente exercicio de proxección, que é como se chama agora o vello principio de propaganda nazi de Goebbels, de acusar aos outros do que un propio fai. Pois aí está exemplos que máis coñezo da actuación do Partido Popular desta etapa de Núñez Feijóo como presidente coa Televisión de Galiza, en que manipulación e falta de pluralismo político é realmente quedar moi curto. E, ademais, eu teño a certeza de, ou é probável que pois isto o fagan traendo a conto un caso recente dunha tertuliana que se levantou en directo dunha tertulia para poñelo como exemplo. E eu aí sí que lle quero dicir ao PP que é verdade que isto na Televisión de Galiza non pasaría. Ou para ser máis exacto, na Televisión de Galiza non podería pasar. Por qué? Porque na Televisión de Galiza, nas tertulias da Televisión de Galiza, non hai ninguén que defenda a oposición, non hai ninguén que non sexa pro PP, non hai absolutamente ninguén que discrepe mínimamente do pensamento único, porque a Televisión de Galiza non é unha televisión que falte pluralismo, é directamente un aparello de propaganda do Partido Popular. E que temos que dicirnos sobre televisión española? Imos defendela? Evidentemente non. Claro que falta pluralismo na televisión española. Especialmente, non xa político ideolóxico, especialmente pluralismo nacional, porque a televisión española pagámola todos e todas. Os que falan español e os que falamos galego, os que falan catalán ou os que falan euskera. E, por tanto, a televisión española debe reflectir esa realidade plurinacional, pluricultural e plurilingüe do Estado español. Ten obriga de reflectir con normalidade as producións culturais e artísticas que se producen, por exemplo, en galego ou en euskera ou en catalán. Aquelas producións na nosa lingua que teñan que ver con literatura, con música, con teatro, con cinema, e que, infelizmente, non están na televisión española. E tamén, acabo, señor presidente, nas tertulias, porque non só ten importancia o que acontece en Madrid. E, por tanto, eu acabo preguntando, para cando o cumprimento de compromisos como que a televisión española, a dúas de televisión española estexa en galego, como que Clan TV teña programación en galego ou que TV Play teña un catálogo suficiente na nosa lingua? Iso, para nós, é o que realmente importa. Moito obrigado. Gracias. Tiene la palabra por el Grupo Parlamentario Junts per Catalunya el señor Cruzet Domènech.